Tamén foron atopadas nos empedrados, detrás da ponte, a ponte romana, sobre o río Chamoselo, varios restos de vías romanas. Hoxe en día estánse facendo escavacións nas que aparecen restos romanos que visitamos en plenos traballos. Mais adiante, os sacerdotes convertiron a cidade nunha colexata dirixida por eles mesmos. No século XV, na revolta dos irmandiños, o castelo foi atacado e sufriu desperfectos. No ano 1420, abandonaron o pobo porque o rei, nun conflito, fallou en favor dos Andrade. O delegado de nome é Pedro Folla. En 1446 constrúese a igrexa parroquial coa axuda do señor Andrade. Na parte vella da vila consérvanse casas do século XVI nas que algunhas se atopan nestas calles, Calle Real e Calle da Igrexa.